Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Non sei que me pasa, quizais son demasiado vello para comprender este mundo, ou esta aberración no que estamos a converter o noso precioso universo. Hoxe síntome defraudado comigo mesmo. Desde que saín casi recentemente nado da miña terra natal cos meus pais, fuxindo das garras do dictador tras condear a morte sen xuízo ao meu avó por pensar diferente, loitei sempre por conseguir unha sociedade xusta. Para os meus fillos, sen conseguilo. Máis tarde pensei que quizais puidese conseguir para os meus netos. Pero á vista está que tampouco. É máis, a brecha social é maior aínda. Agora contemplo con impotencia dun ancián como o mundo, mellor dito, a humanidade, descomponse, converténdose nunha cloaca inmunda na que cada vez é máis difícil vivir mantendo a dignidade. Hai apenas uns días desexábamonos, asolagando as redes sociais, un feliz ano 2026. Despois de que os anteriores fosen cada vez máis nefastos mundialmente falando, con guerras, masacres, xenocidios, destrucción, sen inmutarnos. Pero hoxe, recentemente estreado este novo ano, contemplamos arrepiados como aínda se pode ser máis cavernícolas. A pesar de desexarnos de forma hipócrita felicidade, as guerras, os xenocidios, as masacres, a destrucción non só continúa, senón que se incrementa, mentres observamos impasible o ademán de triste recordo. Este ano 2026 no que seguimos por uns días desexándonos felicidade coma se fose algo que se puidese mercar, será unha vez máis peor que o anterior, porque o odio, a ambición, o poder, a cobiza van en aumento. Quen nos ía dicir que nun país que presumiu sempre de ser a sociedade democrática máis avanzada, sexa proclamado como presidente ao delincuente múltiple que promoveu incluso un golpe de Estado ao seu parlamento do seu país? Que a pesar de todo iso sigue sendo alguén cuxa pretensión é esquilmar as riquezas de outros países ata o de agora independentes. Pero que non só é unha de exixencia, é que ante a sorpresa, a impotencia e a inacción do resto do mundo, penetra con grande parte do seu exército nun país independente, gobernado sí por un persoaxe de dubidosa calidade democrática, pero arrasando parte da súa capital, asasinando a máis de 100 cidadáns para secuestrar a ese presidente, acusándoo de narcoterrorismo, saltándose, como fai sempre, todas as normas que o mundo a duras penas impuxéramos nós. Alguén quizáis poderá pensar que o fai pa liberar ao pobo venezolano do seu opresor. Pero non. O motivo real é o poder, a ambición, a apropiación pola forza brutal das súas riquezas, do petróleo, Sen importarlle o máis mínimo a situación das súas xentes. Amigos, este mundo non me gusta. Nunca me gustou demasiado, pero estou canso e triste. Vexo con impotencia como a pasividade da sociedade en xeral asume todas esas aberracións que nos arrasan, coma se non repercutiran negativamente neles, ou nos seus fillos, ou nos seus veciños. A cruel individualidade apodérase de nós inexorablemente. Queremos conseguir, posuír, acumular, conservar riqueza e poder, negándonos a compartir e protexer o que o universo nos regala. Nin siquera somos capaces de gozar do conseguido porque só é material. Non aspiramos a conseguir saber máis. Cada vez gozamos menos da cultura, da filosofía, da ciencia. Só queremos ser máis que o veciño, pero máis que? Só gozamos cando alguén tropeza, pero só facémolo se nos mantemos en pé. Non brindamos o noso apoio a quen o precisa, vendémosllo. Non somos solidarios, somos defraudadores. Como non van ser os nosos gobernantes se saen de nós? Ocultamos a nosa historia aínda cando sabemos que se a descoñecemos estamos condenados a repetila. O cal está cada vez máis preto, polo menos os meus cansos ollos así o perciben. Si, son un ancián e ás batallitas do avó non se lle deben facer moito caso. Pero aínda así, ao escribir estas reflexións creo que fago ben. Quizais alguén confuso léas e reflexione. Xa sei que son un iluso, pero a pesar de todo quizais haxa aínda xente que decida ser feliz, ao darse conta que esa é a única decisión que o ser humano pode e, na miña opinión, debe tomar. Por moi duras que sexan as súas condicións de vida ou a súa situación física, pódese ser feliz, só é necesario decidilo. Eu estou moi canso, a miña situación actual non é a mellor, pero pódovos asegurar que decidín ser feliz a pesar de todo, e pese a quen pese. Non ambiciono nada, non desexo imposibles, só gustaríame seguir pensando con liberdade. Pero se un día tampouco iso permíteseme, asumireino, gardarei os meus pensamentos e reflexións para min mesmo, e gozarei ou padecerei delas, pero serei feliz. Para dar fin a esta reflexión de hoxe, quero poñer voz a un poema que se achega moito á miña reflexión. O poema é dun amigo, o gran poeta dos mares. Grazas a el, aínda me queda unha fisgua de esperanza no ser humano. Quero falar, berrar, deixar sen folgos a gorxa propia e dicir o que penso, sen medo a quedar como un verdadeiro pasmarote. Quero falar deste intre, un segundo efímero voltándose infindo no meu pensar. Fan o que queren, deixan as leis ser usadas como farrapo vello. Meus irmáns falan, eles non din nada. Quero falar, pero o peito meu por momentos abarrota. Empezan as bágoas e penso que non serei idiota. Un cobarde do lado dos vencidos, unha mágoa de verso, un ángulo convexo na palabra temerosa de voltar a agromar. Na terra, no mar, pero agromar. Quero falar, berrar, deixar sen folgos a gorxa propia e dicir o que penso sen medo a quedar como un verdadeiro pasmarote. Quero falar, tantos frentes abertos, feridas sin cicatrizar. Non, penso que o fan por ben, ben se ve. Pero se calo, morro, e se falo, vanme matar. Queren borregos, queren dóciles cans, temerosos de algo que non se poida tocar. Quero falar, longo tempo calei. Fixen o parvo, ata por min mexei. Pero que carallo, xa está ben de pamplinas, de pedir por favor a eses donos do cartón premiado. Dóeme o peito, férveme a man, non trago máis leite que vai caducar. Quero falar, berrar, deixar sen folgos a gorxa propia e dicir o que penso sen medo a quedar como un verdadeiro pasmarote, o poeta dos mares. Grazas, amigos, e felices todos.